Hola, benvidos e benvidas a unha nova sesión de contacontos. Nesta ocasión son as rapazas do Comando Le as que nos agasallan lecturas. Cristina, Ana e Claudia veñen cargadas de contos de moitos animais. Desexamos que disfrutedes moito. Hoxe vou vos contar un conto que se chama Croco. Teño fame, dixo Croco. Na beira do río, mamá non apertaba os ollos do niño. No niño había un ovo, novo, un edmanciño novo. Mamá non se separaba de él, nin para dormir, nin para comer. Teño fame, repetiu Croco. Mamá mirou no e dixolle: Teño que vixer ao niño. Te queres merendar? Aprende a cazar. Croco, como era moi obediente, seu do río, levantou a cabeza con orgullo e foi buscar comida, arrastrando o bandullo. Ao pouco, atopou unha cebra, que estaba distraída comendo erva. Croco achegouse lle modiño, e mordeuna nunha pata. Ai! Dallouse a cebra. Perdoa, non te quería mancar, disculpouse Croco. É que teño fame, e quero merendar. Non coñezo a ninguén que coma patas de cebra. Polas tardes, nos comemos erva. Croco probou erva, pero non lle gustou nada. Sabía a vinagre. Levantou a cabeza con orgullo e foi buscar comida, arrastrando o bandullo. Ao pouco atopou un elefante, comendo a cortiza dun árbore. Croco pegou un brinco e mordeu-no nunha orella. Ai! Rallouse o elefante. Perdoa, non te quería mancar, disculpouse Croco. É que teño fame e quero merendar. Non coñezo ninguén que coma orellas de elefante. Polas tardes nos comemos cortiza e crocante. Croco probou cortiza, pero non lle gustou nada. Sabía pataca chamuscada. Levantou a cabeza con orgullo e foi buscar comida, arrastrando o bandullo. Ao pouco atopou un mono que comía un coco. Croco achegouse lle modiño e deulle un bocado no rabo. Ai! Lallouse o mono. Perdoa, non te quería mancar, disculpouse Croco. É que teño fame e quero merendar. Non coñezo ninguén que coma rabo de mono. Polas tardes, nos comemos coco. Croco probou o coco, pero sabeulle pouco. Xa estaba canso, tiña algo de frío e arrastrando o bandullo volveu ao río. Na beira, mamá non apartaba os ollos do niño. Ao ver a Croco preguntoulle, como che foi? Tentei comer a pata dunha cebra. Ela díxome, así non se merenda. Probei a súa erva, pero sabía a vinagre. Tentei comer a orella dun elefante. El díxome, así non se merenda. Probei a súa cortiza, pero sabía a patata chamuscada. Intentei comer o rabo dun mono. El díxome, así non se merenda. Probei a súa coco, pero sabeume a pouco. Mamá non podía aguantar máis a risa. Croco, estás nas nubes. Nos, os crocodilos, non comemos cabras nin herbas, orellas nin cortizas, cocos nin monos. Nos comemos peixes. E méteteme no río, que aínda vas coller frío. Mirando para o niño, mamá chegouse a Croco. O teu irmán está a piques de nacer. E pouco despois... ¡Merendaron os tres xuntos! E colorín colorado, este conto está rematado. Hola, son Ana e vou vos ler Linda Espreita. Cada mañá, mentre a muxía, a vaca linda fitaba impaciente cara exterior da granxa. Porque había algo que a linda lle gustaba máis que nada no mundo. O seu maior prazer consistía en meterlle un susto ao carteiro. Escorrentalo da granxa. Linda ia cada día na procura un novo escondite. O que a Linda non lle gustaba nada na viña eran os días nos que o carteiro non viña a granxa. A granxeira non lle facía graza ningunha afección de Linda. Había moito tempo que non recibía un paquete san.
sempre había algo roto dentro. Isto non podía seguir así. E o pobre do carteiro teña pesadelos todas as noites. Pero esa mañá, por fin, tivo unha idea. Quizáis a vaca me colla cariño se tamén lle leu un paquete a ela. Linda estaba espreita como todas as mañas. E como todas as mañas, Linda me tuvi un susto. ¡Para agora mesmo, Linda! ¡Acabouse! Berrou a granxeira cando viu que Linda escorrentaba outra vez o carteiro da granxa. ¡Foi a última vez! Saltou sobre o trator e tropelou detrás da vaca. ¡Acabouse! ¡O paquete era para ti, vaca parvada! Linda freou en seco. ¿Un paquete? Ela nunca recibira un paquete. ¿Qué podería haber ali dentro? Pero o paquete pasou por ela saltando. E seguiu saltando. ¡Miña nai! Berrou aterrada a granxeira, pero xa era demasiado tarde. O paquete quedou parado de vez. Linda e o carteiro quedaron horrorizados á beira do camiño. Está completamente esmagado, susurrou o carteiro. Conmocionada, Linda deixouse caer de costas na erva. Cando Linda se repuxo, cosiéndose tremendo aínda, a bicicleta do carteiro parecía diferente. Estou arruinado. Como vou repartir o correo sen a miña bicicleta? Desde ese día, acabouse de querer cazar o carteiro, cada mañá. Mentre a moxía, a vaca Linda seguía fitando impaciente cara exterior da granxa. Despois de todo, tiña que esperar ali. Porque había algo que a Linda lle gustaba máis que a nada no mundo. Repartir o correo. E colorín, colorado, este conto está rematado. Hola, eu son Claudia e vou a contar Adivinha cando te quero, de Sam McBratney, ilustrado por Anita Yeron. Chegou a hora de dormir. A lebre pequena, corda vela, agarrábase con forza as orellas da gran lebre, corda vela. Quería estar segura de que a lebre grande escoitaba. Adivinha canto te quero, díxolle. Uf, coido que non podo adivinhalo, respondeu a lebre grande. Así, dixo a lebre pequena, abrindo os brazos canto podía. A gran lebre, corda vela, tiña os brazos aínda máis longos. Pois eu quérote así, respondeulle. Canto, pensou a lebre pequena. Eu quérote ata aquí enriba, engadiu a lebre pequena. Eu quérote ata aquí enriba, contestou a lebre grande. Que alto, oxalá eu tivese os brazos tan longos, pensou a lebre pequena. Entón, ocorreuselle unha idea. Púsose boca abaixo, pousando as patas sobre o tronco dun árbore. Quérote ata as puntas dos meus pés, dixo. Eu quérote ata as puntas dos teus pés, dixo a lebre grande corda vela, erguendo a por riba da súa cachola. Quérote todo alto que poida saltar, ría a lebre pequena, pegando chimpos arriba e abaixo. Pois eu quérote todo alto que poida saltar, sorriu a gran lebre, e deu tal chimpo que as súas orellas rozaron as polas dun árbore. Que chimpo, ponderou a lebre pequena, gustaría moito saltar así. Eu quérote de aquí deica colá, quérote ata o final do camiño, quérote ate aquel afastado río, berrou a pequena lebre. Eu quérote máis alá do río, máis alá dos distantes outeiros, dixo a lebre grande. Que lonxe, pensou a lebre pequena corda vela, tiña tanto sono que non daba pensado. Entón mirou por riba das matogueiras cara a grandeira escuridade da noite. Nada podía estar máis lonxe que o ceo. Quérote de aquí a lúa, dixo pechando os ollos. Iso está moi lonxe, dixo a lebre grande, iso está afastado demais. A gran lebre corda vela deitou a lebre pequena nun berce de follas. Quedou ao seu carón e deulle un bico de boas noites. Logo achegouse aínda máis e musitoulle cun sorriso. Eu quérote de aquí a lúa e volta.